Atendendo a unha convocatoria a nivel estatal, un grupo de veciños da comarca do Barbanza concentrouse esta mañá ás portas do edificio do Instituto Social da Mariña en Rianxo para demandar unha mellora do actual sistema público de pensións. Entre outros aspectos, denunciaban a situación actual despois das reformas legislativas promovidas polo Goberno Central nos últimos anos, que están a supoñer unha merma moi importante no poder adquisitivo dos pensionistas. A pérdida de poder adquisitivo do que son os xubilados, viudedades, orfandades, incapacidades, sigue sendo reducida, e eles siguen vetando o gasto por eso, pero en cambio non vetan outro tipo de gastos como é a defensa ou como é a outros partidas presupuestarias. Entón, non vamos permitir que se siga vetando, que non se pode seguir recortando a cidadanía para emplealo en outros servicios, en rescatar banco, en rescatar autopistas ou en rescatar multinacionais, que o que precisamos é que justamente as carteiras de servicios sociais teñen que estar mellor dotadas porque a cidadanía é que os precisa. Tamén piden a recuperación do subsidio para maiores de 52 anos e unha pensión mínima de 1.084 euros, como recolle a Carta Social Europea. Neste momento, un 30% dos nosos xubilados están cobrando pensións por baixo de 435 euros. Eso non nos dice nin a nosa ministra Fátima Báñez nin o noso presidente do goberno. E é real e é tangible, non? Entón, non se pode vivir así. A Unión Europea non fai nin 3 meses sacou un estudio que dixo que toda aquela persoa que percibise prestación ou salario inferior a 1.000 euros se consideraba vivir por debaixo do umbral da pobreza. E eles están permitindo que un 30% de xubilados cobren por debaixo dos 345 euros. Dende o Movemento Galego en Defensa das Pensións reclámase ademais que o sistema de pensións da Seguridade Social estea garantido polos presupostos xerais do Estado e que se restableza a idade ordinaria de xubilación aos 65 anos.